Hola, xente de ciencia. Hoxe falaremos vos sobre a deriva continental. Si, sí, Xacobo, veremos como foron os inicios desta revolucionaria idea e quen foi a persoa que propuso esta hipótese a partir dunha serie de indicios, o señor Alfred Wegener. E remataremos contándovos cales foron as obxeccións antepostas a esta teoría pola comunidade científica. A principios do século XX, tiñas a idea de que a Terra era estable e que os continentes e océanos estaban nunha posición fixa desde a súa formación. Estaba moi arraigada a creenza de que as rochas dos fondos oceánicos debían ser tan antigas como as dos continentes e que sobre esta base inmóvil actuaban os diferentes procesos xeolóxicos tales como, por exemplo, a acción dos ríos, dos glaciares e do vento. Ademais, pensaban que as montañas eran o resultado dun planeta que se engurraba ou contraerse debido ao arrefriamento progresivo. Sí, Adela, teño aquí un vídeo no que podemos facer un símil disto con a maza, vale? Pois, cando esta perde humidade, vais engurrando co tempo, isto sería máis ou menos o que pensaban os científicos que lle pasaría á Terra ou a refriarse, creando así o relevo na súa superficie. Claro. Decátate de que o certo é que non é doado percibir os cambios, xa que a maioría deles poden producirse tan lentamente que non son visibles para o ollo humano, ou exceder en moito tempo a vida dunha persoa. Ajá, como nesta outra imaxe que traigo aquí, no que a idade desta árbore representa a idade da Terra. O tempo de vida da bolboreta representa a existencia dunha persoa. Se lle preguntásemos a bolboreta se a árbore na que está pousada se move, que nos diría? Que non. Nin ela, nin unha tartaruga das Galápagos, que é un dos animais máis longevos sobre a Terra, te diría que sí. Outros fenómenos como o vulcanismo, os terremotos ou a formación das montañas teñen unha orixe interna. Isto fai a súa explicación aínda máis difícil, incluso na actualidade, debido ao inaccesible que o interior da Terra. Ajá. Pero isto cambiou en 1915 con meteorólogo e xeofísico alemán Alfred Wegener, que vemos aquí nestas imaxes durante as súas expedicións á Groenlandia. Ele propuxo a hipótese da deriva continental. Afirmaba que hai uns 200 millóns de anos todos os continentes estaban unidos nun único supercontinente chamado Pangea e rodeado por un único océano chamado Pantalasa. Dicía que posteriormente Pangea fragmentouse e que orixinou continentes máis pequeniños que se desplazarían ata as posicións que ocupan na actualidade. Para defender esta hipótese, Wegener aportou argumentos xeográficos, xeolóxicos, paleontolóxicos e paleoclimáticos. Probas xeográficas. A coincidencia das liñas de costa dos continentes permitía encaixalos como pezas dun quebracabezas. Pero para outros científicos, esta xuste non era real. O producirse superposicións ou ocos entre estas pezas. Wegener argumentou a isto que procesos como a erosión costeira e os cambios continuos do nivel de mar impedían que o axuste fose perfecto. Agora ben, se no canto de tomar como referencia a túa liña de costa, observase o límite da plataforma continental, o resultado non admite dúbidas, como estades vendo aquí. Claro, evidentemente, vese moi clariño. Probas xeolóxicas. As cadeas montañosas máis recentes como os Alpes, que se formaron hai uns 25-30 millóns de anos, non se interrumpen en ningún momento. Non. Non? Ajá. É dicir, son continuas, a diferencia de outras cadeas montañosas máis antigas, orixinadas hai uns 300 millóns de anos. Estas presentan grandes interrupcións e solamente se poden apreciar a súa continuidade se se encaixan os continentes. É como aparece aquí na tableta, non, Adela? Exactamente. Ajá. Bueno, e que outras probas atopamos? Bueno, atopou Wegener, claro, que outras probas atopou? Probas paleontolóxicas. A existencia de fósiles como Rettil Fluvial Mesosaurus dai 270 millóns de anos en América e en África probaba que cando estos fósiles viviron, o fixeron sobre unha mesma masa continental, xa que non ten sentido que estes réptiles de río pudesen cruzar un océano. Outros fósiles de animais e plantas apuntan igualmente na mesma dirección.
paleoclimáticas. Ajá. Sobre esto, decir que atopáronse restos de hay 300 millones de años en varios continentes que hoy en día están separados por miles de kilómetros y que incluso algunos están situados en zonas tropicales. Esto se os explicaría por los restos que deixarían los antiguos casquetes glaciais durante una gran glaciación en el hemisferio sur de Pangea. Ah, todo esto muy interesante. Adela, a propuesta de Wegener fue revolucionaria en muchos aspectos. Sin embargo, presentaba varios puntos febles o inconsistentes, ¿sabes? Eso fue o que a comunidade científica do momento pues achocoulle. O primeiro era que os continentes non se desprazan sobre os fondos oceánicos. E o segundo, que debido ao pouco coñecemento do interior da Terra daquel momento, non foi quen de explicar correctamente que forzas eran as responsables do movemento dos continentes. Por todo isto, os científicos do momento, como xa dixen antes, argumentaban se non sería posible que houvese unha serie de pontes naturais, de acordo, que puderan explicar a continuidade dos restos fósiles, animais e vegetais, que atopaba e que argumentaba o noso amigo Wegener. Ben, pois debido a estes puntos, a hipótese de Wegener non tivo moita aceptación no seu tempo. E as súas ideas mobilistas, que confrontaban cas teorías fisistas máis aceptadas no momento, contaron con poucos defensores. Quen foron estes defensores? Un deles foi o xeólogo escocés Arthur Holmes, en 1929, que proporcionoulle un dos apoios máis destacables á súa teoría ao indicar que o manto terrestre estaba axitado por correntes de convección. Casi ao mesmo tempo, sismólogos como o norteamericano Benioff destacaban o feito de que os terremotos non se distribuían de xeito aleatorio, senón que o facían en franxas máis ou menos continuas, como vedes aquí na imaxe, e asociadas a algúns bordos continentais. En 1930, Wegener realizou a súa cuarta e derradeira expedición a Grenlandia para obter probas definitivas de que América e Europa aínda hoxe estaban a separarse. Pero morreu nesta expedición. No seu epitafio, na súa tumba en Grenlandia, destácase a súa dedicación á ciencia co epitafio: "Só coñezo unha cousa que non morre nunca: a memoria dunha morte heroica". E con isto deixamos este vídeo. Vémonos no seguinte. Hasta logo.